miércoles 8 de xaneiro de 2025, son as 20:30 horas, tal como indica a convocatoria. No Salón de Plenos da Casa Consistorial, pois abrimos esta sesión ordinaria do 8 de xaneiro de 2025. Esta sesión conta co punto número 1, que é a aprobación da acta da sesión ordinaria anterior referente ao 13 de novembro de 2024. Para, non sei se alguna ten a palabra o portavoz de veciños, Iván Iris. Boas tardes, noites a todos e a todas, e antes de nada, feliz ano tamén para todos e para todas. Con respecto a este primeiro punto, a acta do 13 de 11 de 2024, non temos nada que engadir por a nosa parte. Bueno, pues, moitas gracias, señor Iris Castro. Non sei se o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular ten algo que engadir. Boas tardes. Por parte do noso grupo tampouco temos nada que engadir a acta do 13 de novembro. Muy bien, pues procedemos, por lo tanto, a votación desta acta. Votos a favor. Apróbase, por lo tanto, por unanimidade de todos os membros da corporación, excepto Monín, que estará a chegar, imagino. O punto número 2 da orden do día é pos adicional 1/2025 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. Solicítase pois a aprobación da solicitude para participar neste programa. Os antecedentes deste punto e que o 29 de agosto de 2024 o Pleno da Diputación Provincial da Coruña aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, o denominado Plan Único de Concellos POS-Plus 2024. O obxecto deste POS adicional 1/2025 pois ten como finalidade apoiar os servizos sociais municipais, permitinlles incrementar o seu gasto social extraordinario e a tramitación urxente das prestacións sociais necesarias en situacións de risco, de exclusión, freando e previndo a cronificación e o círculo vicioso da desigualdade social, incidindo nos fenómenos que xeran malestar e conflito ás persoas máis vulnerabilizadas e procurando o benestar social no conxunto da poboación do noso concello. O gasto social extraordinario do exercicio 2025 que se financia é o gasto corrente da partida municipal destinada a cubrir parte da achega municipal ao servicio de axuda no fogar, o SAF, de atencións de carácter básico na modalidade de dependencia, incluindo aquela que corresponde ás horas xa outorgadas por un importe de 60.364,24, que é o que solicitamos á Deputación da Coruña. Contase tamén co informe da Secretaría de Intervención deste... Sí, efectivamente. Conta tamén co informe da Secretaría de Intervención deste Concello, coa estimación dos gastos e ingresos derivados da prestación do SAF do Concello, e así mesmo tamén se contempla un gasto de 2.831,40 euros para a adquisición do equipamento para o desenvolvemento dos programas do servicio e o traballo dos técnicos dos servizos sociais municipais, que supón adquirir unha aplicación e dar soporte informático ao programa Cibersat. Por tanto, a proposta de acordo que se trae este pleno, primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, o POS adicional 1/2025, para o financiamento dos gastos extraordinarios. Acompáñase unha tabla que define este programa, contempla un total a previsión de gastos da prestación do SAF no Concello de Queixón, posiblemente sexa o servicio máis importante, onde máis investimento público municipal se contempla nos orzamentos, en un total de 894.093,37 euros, dos que se conta cunha financiación pública de 575.752 euros, e a parte do Concello sería 318.000, que se deducimos
os 60.000 do Concello, pois quedaría aportar polo Concello 257.977 euros, que sería a aportación municipal, e a Diputación sería 60.364, que é o que solicitamos neste acordo. Segundo, comprometerse a fazer constar a colaboración da Diputación da Coruña en toda a información impresa, informática e audiovisual que fagan das actividades e investimentos subvencionados, así como no seu caso na página web ou redes sociais. Terceiro, facultar expresamente a alcaldía a toda relación coa tramitación do presente acordo correspondente. No expediente acompañase tamén o anexo do informe técnico dos servizos sociais municipais, e tamén conta con, como decíamos, con o informe da Secretaría de Intervención deste Concello. Para o debate deste punto, ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal de Veciños, Iris Castro. Con respecto a este punto, os máis 2025/2025 para gastos sociais extraordinarios deste ano, quixera facer algunhas puntualizacións no informe proposta que se trae, porque nos antecedentes dice Plan Único de Concellos pos-máis 2024, cando tiña que poñer 2025. Consegou número 227 do 28 do 11 do 23 e non é do 23 e non do 24. O prazo de presentación de solicitude da participación consta aquí que remata o 9 do 2, cando realmente é o 15 deste mes. E deste ano. Entón, hai tres datas, non? Tres datas que supoño que serían un copia e pega. Como xa ben dixo o alcalde previamente, o pleno da Deputación aprobou o 29 de 11 as bases do POS máis 2025, que se destina aos 93 concellos da provincia. O plan, digamos, é un subplan dentro do POS máis 25, que está financiado para os 93 concellos con 7 millóns de euros, e a vocación correspondenlle obxectivamente 63.195,64 euros, que destina a eses dous puntos para gasto corrente 1, e o outro punto sería no tocante ao gasto de investimento, que sería o punto J. O gasto corrente, como xa ben se dixo previamente, é para o punto C, dotación de partidas municipais destinadas a cubrir a parte da achega municipal ao SAF, de atencións de carácter básico na modalidade de dependencia, un total de 60.364,24 euros, e no tocante ao gasto de investimento, o punto J, a adquisición de equipamento para o desenvolvemento de programas dos servizos sociais e do traballo dos equipos técnicos dos servizos sociais municipais por un importe de 2.831,40 euros. Consta o informe de Secretaría de Intervención, que é un informe preceptivo, así como un informe técnico, no que se especifican as necesidades existentes e as partidas, as dúas que xa acabo de comentar previamente. Por lo tanto, non temos nada que dicir sobre moito máis sobre este tema, porque consta o informe técnico, a solicitude, e, por lo tanto, imos votar favorablemente neste punto. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra para continuar co debate, señor Iglesias Gómez. Moi ben, xa está prácticamente todo dito e incluso repetido. Simplemente quixera poñer de manifesto que este programa, que casi ascende a 900.000 euros de gasto, está cofinanciado con fondos públicos, e que un 28,7%, casi un tercio da súa financiación, é asumida con fondos propios do Concello. Este, como decía o alcalde no seu momento, quizás o programa de investimento ou de gasto máis importante que temos, e que resolvelle moitas cuestións da vida diaria e cotidiana a moitas familias de Boqueixón. Por lo tanto, ben empleados están eses 257.000 euros que o Concello pon de fondos propios. Por a nosa parte, nada máis que engadir, votaremos a favor, evidentemente, deste. Moi ben, pues, gracias. Procedemos, por lo tanto, a votación deste punto número 2 da orden do día.
pos adicional 1/2025, votos a favor. Apróbase por unanimidade de todos os membros da corporación. Pasamos, por lo tanto, a seguindo por ano día, a parte de control e fiscalización, e o punto número 3 é toma de razón dos decretos da alcaldía dictados entre o 1 do 11 do 2024 e o 31 do 12 do 2024. Son un total de 109 decretos. Entre estas dúas datas consta xa na documentación que foi remitida a todos os membros da corporación e, por lo tanto, pois, non vou a citar cada un deles porque tampouco tería demasiado sentido. Por tanto, aí están 109 decretos. O punto número 4 do orden do día é toma de razón dos reparos de legalidade suspensivos da tramitación administrativa emitidos pola Secretaría de Intervención entre o 1 do 11 e o 31 do 12 do 2024. O Pleno toma coñecemento que non se emitiron reparos de legalidade suspensivos da tramitación administrativa emitidos pola Secretaría de Intervención entre o 1 de novembro e o 31 de decembro, e, por lo tanto, pues, así está tamén pues, no informe do secretario de Intervención do Concello. O punto número 5 son mocións dos grupos municipais. E o punto número 5, había unha moción que non debatimos no pleno anterior porque non fora incorporada pues, no seu momento, e, por lo tanto, pues, vamos a debatila pues, neste hai votar urxencia. Vale, pues, quedara xa pendiente o pleno anterior, en todo caso, bueno, pues, tampouco está incorporada no orden do día, por lo tanto, vamos a votar a urxencia da moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Boqueixón contra o desmantelamento da seguridade preservada pola Garda Civil na provincia da Coruña. Por lo tanto, pues, votamos primeramente a urxencia para o debate desta moción. Votos a favor. Apróbase por unanimidade o debate deste punto, por lo tanto, incorporámoslo ao orden do día para expoñer esta moción. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, Iglesias Sombra. Moción contra o desmantelamento da seguridade preservada pola Garda Civil na provincia da Coruña. O Partido Popular de Galicia leva anos traballando para conseguir a igualdade de oportunidades entre todos os galegos, independentemente do seu lugar de orixe e de residencia, sexa esta en unha cidade ou no noso rural. Da mesma maneira, é unha premisa fundamental dos principios deste partido o compromiso firme coa seguridade cidadá e o respaldo e respeto ás forzas e corpos de seguridade do Estado, moi especialmente a Garda Civil, que se encarga da seguridade nas áreas rurais, sendo o seu papel clave para o benestar dos veciños nestas áreas para o aseguramento dunhas condicións de vida que contribúan ao mantemento da población nesas amplas áreas rurais. Lamentablemente, as políticas recentes do Goberno de España non están a ser eficaces para manter e acrecentar a seguridade dos cidadáns, xa que, segundo os últimos datos publicados polo Ministerio do Interior no balance sobre criminalidade, a criminalidade do noso país segue aumentando. No primeiro semestre de 2024 a criminalidade aumentou un 3%, pasando a taxa de criminalidade por cada 1000 habitantes de 43,9 puntos en 2017 a 51,7. En Galicia, desde a chegada de Pedro Sánchez á presidencia, a criminalidade aumentou de maneira preocupante. Segundo o último informe do Ministerio do Interior, as infraccións na Coruña subiron un 3%, cun notable incremento na cibercriminalidade, 18,7%, subtracción de vehículos 8,2%, roubos con violencia e intimidación 6,4% e furtos 1,4%. Este incremento non é casual, débese en parte ás políticas que favoreceron a impunidade en delitos como a ocupación, as agresións sexuais, a lei do sí e sí, ou a amnistía. A mensaxe que o Goberno envía coas súas decisións é que cometer delitos non sempre ten as consecuencias penais que debese. A xestión económica do Goberno, particularmente en relación coa inflación, tamén agravou a situación económica e a combinación de todo iso propicia unha contorna de maior inseguridade e criminalidade.
Nos pequenos municipios e áreas rurais, as dificultades existentes para atopar emprego, a menor disponibilidade de servicios e o aumento da inseguridade agrava o despoboamento e a deterioración regional. A Garda Civil ten como misión principal protexer estas zonas, especialmente as afastadas dos núcleos urbanos, asumindo competencias en seguridade cidadá. Con todo, os proxectos do Ministerio do Interior e do Ministro Grande Marlaska son o peche de cuartéis, reducción de horarios e eliminación de numerosos postos de persoal. A Orde Xeral 25/2023 de 28 de decembro, que regula as compañías e postos territoriais da Garda Civil, prevé o peche de varios postos auxiliares, incluindo 4 na Coruña. Somozas, Cariño e Touro, 3 municipios rurais con menos de 4.000 habitantes e con desafíos significativos en termos de despoboamento. A Pobra do Caramiñal, un municipio costeiro con menos de 10.000 habitantes, con serio aumento das cifras de delitos cometidos. O desmantelamento da Garda Civil en pequenos municipios e zonas rurais afecta gravemente a Coruña. Segundo unha resposta oficial do Goberno de novembro de 2023, os cuartéis na provincia só ofrecerán atención presencial ao público no horario de 9 a 14:30. Fora deste período, a atención limitarase ás canles digitais como internet, vía telefónica ou a través da aplicación Alert Corps. Esta reducción é incongruente coas necesidades das comarcas da provincia, que requiren unha presenza constante das forzas de seguridade debido á escaseza de recursos e á dispersión xeográfica. É imperativo que o Goberno manteña a presenza da Garda Civil en todos os municipios, especialmente nas áreas rurais, onde o seu reconhecemento da realidade local e comarcal é crucial para garantir a seguridade e protexer os dereitos e liberdades dos residentes. Esta decisión do Ministro do Interior é aínda máis preocupante se consideramos que na Coruña faltan 122 efectivos por completar o catálogo de postos, 213 atópanse en baixa médica, e que en toda a provincia únicamente existen 12 postos abertos ás 24 horas, segundo a publicación do Ministerio do Interior. 5 compañías, 5 PAFIP, 7 postos principais, 3 postos auxiliares e 41 postos da Garda Civil. 1.833 efectivos activos na provincia, con 113 efectivos ocupados en situación de reserva, 213 en situación de baixa médica, o que fai un total de máis de 300 agentes ausentes e xunto coas xubilacións producidas neste pasado ano, o número total de activos redúcese a 1.696 en setembro, segundo unha resposta a unha pregunta parlamentaria presentada polo Grupo do Partido Popular no Congreso. Por último, non hai que esquecer que en maio deste ano o Grupo Popular Provincial presentou ante o Pleno da Diputación unha moción a fin de que se celebrase unha reunión entre o delegado de Goberno e os alcaldes da provincia co obxecto de que se explicase o horizonte a medio prazo da Garda Civil no ámbito provincial. Pero a iniciativa foi rexeitada con un voto de calidade do presidente da Diputación, facendo inviable unha interlocución directa co máximo representante da Administración do Estado en Galicia. Por todo iso, o Concello de Boqueixón insta ao Goberno de España reforzar e recoñecer o labor que realiza a Garda Civil, comprometéndose a manter a súa presenza en todos os postos da Garda Civil na provincia da Coruña, proporcionando recursos adicionais tanto en personal como en medios materiais. Establecer unha colaboración efectiva cos concellos da provincia da Coruña para asegurar a adecuada protección da seguridade cidadá. Garantir a atención presencial nos cuartéis da provincia da Coruña durante as 24 horas do día para atender as necesidades dos cidadáns. Evitar o peche de calquera posto na provincia da Coruña. Reforzar de maneira urxente os postos da Garda Civil en todas aquelas áreas que carecen de policía local. Cubrir todas as plazas vacantes no catálogo de postos de traballo para a provincia da Coruña que actualmente están desocupadas. Desenvolver un plan de incentivos profesionais e económicos para atraer axentes aos postos de baixa demanda no medio rural. Utilizar urgentemente as vacantes do persoal en reservas en destino, aumentando a dotación de axentes da provincia da Coruña. Moi ben, para o debate desta moción ten a palabra o señor Iris Castro. Ben, con respecto a esta moción que nos traen hoxe aquí, é unha moción tipo do Partido Popular de aquí da nosa comunidade, supoño que se estende por todos os concellos. Ben, o título entendo que non debe ser o máis axeitado, porque pon literalmente moción do Grupo Popular do Concello de Boqueixón contra o desmantelamento da seguridade. Que eu entenda, a seguridade non se desmantela. Supoño que será o desmantelamento dos cuartéis, etc. Por tanto,
E empezamos mal. Exposición de motivos. O Partido Popular levanos traballando para conseguir a igualdade de oportunidades entre todos os galegos e galegas, independentemente do seu lugar de orixe de residencia, cidade, rural, etc. Vostedes están de acordo con isto que digo? Entón temos realmente as mesmas oportunidades se residimos, por exemplo, no núcleo de Campo Rapado que se residimos no Castiñeiriño, por exemplo, non? Contamos cos mesmos servicios en Campo Rapado que na entrada de Compostela. En datas recentes formulei unha cuestión en relación con este asunto e a resposta foi: o que acontece en Campo Rapado acontece en todos os concellos. Xa o que acontece que non somos a corporación do Concello de Boqueixón, non a de todos os concellos. E temos que procurar manter e atraer novos servizos para o noso concello, fixando poboación e creando riqueza. Séguese dicindo neste tema: o papel da Garda Civil é clave para o benestar dos veciños das zonas como a nosa, para o aseguramento dunhas condicións de vida que contribúan ao mantemento da poboación desas zonas. Estamos de acordo, pero non só a seguridade atrae fixa poboación. Como diría un texto bíblico, non só de seguridade vive o home. As políticas recentes, seguen dicindo vostedes aí, do Goberno de España non están a ser eficaces para manter e acrecentar a seguridade dos cidadáns. Entendo que o Goberno de España, como a calquera outro, non quere que haxa inseguridades. Por lo tanto, cales, segundo vostedes, cales son esas políticas recentes do Goberno central que non son eficaces para mantela? Especifican aquí vostedes posteriormente un pouco máis sobre elas. Todo isto implica que as políticas pasadas, por exemplo, do goberno do señor Rajoy, foron mellores a estas? Este incremento da criminalidade, seguen dicindo vostedes, non é casual, débese en parte, e a outra parte non consta aquí, non? Débese en parte ás políticas que favoreceron a impunidade, falan vostedes da ocupación, a lei do solo si e si, a amnistía e a inflación. Misturan estes 4 puntos, non? A ocupación, a denominada lei do solo si e si, a amnistía e a inflación coa Garda Civil, decir, fan un batiburrillo aquí neto. Nos pequenos concellos, por que me refiro a isto? Porque a ocupación nos pequenos concellos como nós entendo que é insignificante. Por lo tanto, pois, habrá que adaptar as mocións á realidade municipal. Nos pequenos concellos e áreas como a nosa, dificultades existentes para atopar emprego, a menor disponibilidade de servizos e o aumento da inseguridade agrava o despoboamento. Isto dino vostedes aquí. Por lo tanto, están recoñecendo que nas zonas como a nosa, os concellos como o noso, é complexo atopar emprego, hai unha menor disponibilidade de servizos públicos e, por lo tanto, hai que facer algo sobre este tema. Como pretenden, por lo tanto, conseguir vostedes a igualdade con todo isto que acontece na nosa zona? O emprego é un tema que é algo supramunicipal. Recoñecen a menor disponibilidade, por tanto, de servicios nas zonas como a nosa. Non só é a Garda Civil, son os bancos, son os supermercados, etc. Despois, seguen, xa para finalizar, seguen dicindo vostedes que os cuartéis na provincia só ofrecerán atención presencial ao público de 9 a 2:30. E na nosa provincia faltan 122 efectivos por completar o catálogo de postos, 213 atópanse de baixa médica e únicamente existen 12 postos abertos ás 24 horas. O número total de activos redúcese a 1.696. Ben, pois isto é o que está pasando, por exemplo, coa sanidade pública, que é unha competencia autonómica. Por lo tanto, vostedes instan aquí, finalmente, ao Goberno central,
como culpable de todo isto, e as propostas de acordo son 8, non? Como xa ben leu vostede, reforzar e recoñecer o labor que realiza a Garda Civil, todo o mundo... Sí, volvo a ler de novo. Reforzar e recoñecer o labor que realiza a Garda Civil, eu creo que todo o mundo é capaz de recoñecer o que fai, non? Comprometéndose a manter a súa presencia en todos os postos da Garda Civil, proporcionando recursos adicionais tanto en persoal como en medios. 2. Establecer unha colaboración efectiva cos concellos. Iso que quere dicir? Que o Goberno de España non colabora cos concellos neste senso. 3. Garantir a atención presencial nos cuartéis ás 24 horas. En todos os cuartéis, se non hai efectivos, é imposible, non? 4. Evitar o peche de calquera posto, ou de calquera posto, iso. 5. Reforzar de maneira urxente os postos en todas aquelas áreas que carecen de policía local. 6. Cubrir todas as prazas vacantes que actualmente están desocupadas. 7. Desenvolver un plan de incentivos profesionais e económicos para atraer axentes aos postos de baixa demanda. E, 8º punto, utilizar urxentemente as vacantes do persoal en reservas en destino, aumentando a dotación de axentes. Ben, eu creo que isto é, ou creemos que isto é, algo de máximos, non? Porque reforzar, evitar que peche ningún, reforzar de maneira urxente, desenvolver un plan de incentivos, dotar de medios adicionais, isto sería o ideal, pero non o real, non entendo que isto é así. Por lo tanto, o noso voto neste senso, estamos de acordo que hai que reforzar, que hai que recoñecer todo o que fan as forzas e corpos de seguridade do Estado, pero non só das forzas e corpos de seguridade do Estado. Como xa dixen antes, hai máis vida, máis aló da seguridade. Por lo tanto, o noso voto, estamos de acordo con unha gran parte destes puntos, pero as reflexións que lle levo feitas, o noso voto vai ser a abstención neste punto. Moi ben, moitas gracias, señor Iris Castro. Ten a palabra o señor Iglesias Gómez. Bueno, pois, máis alá de debater o argumentario da moción, que pode ser máis ou menos acertado, dependendo de quen o analice, aquí o que deberíamos debater é pois os acordos que queremos tomar ou o trasfondo dos acordos que queremos tomar. Entonces, como vostede leu, eu tamén vou a ler outra vez os acordos. Entonces, quería que me respondera vostede. Vostedes están a favor ou en contra de reforzar e recoñecer a labor que realiza a Garda Civil? Vostedes queren que se estableza unha colaboración efectiva entre os concellos da provincia da Coruña para asegurar unha adecuada protección da seguridade cidadá ou están en contra? Están a favor ou están en contra de garantir a atención presencial nos cuarteles da provincia da Coruña, por exemplo, no del Estero? Están a favor ou están en contra de que se eviten ou de que se pechen cuarteles, por exemplo, del Estero, que a mellor un día pois péchanse e vostedes pois parece ser que non están ni a favor ni en contra. Están a favor ou están en contra de reforzar de maneira urxente os postos da Garda Civil en todas aquelas áreas que carecen de policía local? Por exemplo, o Queixón. Están a favor ou están en contra de cubrir todas as plazas vacantes no catálogo de postos de traballo da provincia de Coruña que actualmente están desocupadas e que isto incida positivamente na seguridade dos cidadáns e das cidadáns da nosa provincia e do noso concello? Están a favor ou están en contra de desenvolver un plan de incentivos profesionais e económicos para atraer a xentes aos postos de baixa demanda no medio rural? Ou están a favor ou están en contra de utilizar urxentemente as vacantes do persoal en reservas en destino, aumentando a dotación de axentes na provincia de Coruña? Eso é o que debemos debater. Insisto, o argumentario pode ser máis ou menos acertado, vostedes estarán a favor ou de acordo con algúns dos datos que aparecen aí, e os datos son sacados de fontes estadísticas. Pero, insisto, o sentido do voto pois determina a súa postura a favor ou en contra deste argumentario que traemos, destes acordos que pretendemos aprobar. Por lo tanto, en Boqueixón temos un cuartel en Estedo que seguramente non ten os efectivos que debería ter, seguramente non abre todo o tempo que os veciños desexamos que abra,
E nós vamos a facer pois, todo o que este na nosa man pois, para actuar como medida de presión para que isto teña efectos positivos no servicio da Garda Civil, non para que cada vez teñamos un peor servicio. Moi ben, pois moitas gracias, señor Iglesias Gómez. Pasamos, por lo tanto, a votación. Se algo quere engadir alguma cousa, ten a palabra o señor Iglesias. Ben, a ver, nestes 8 puntos a voqueixón non se fala de voqueixón. É dicir, eu aquí vexo Somozas, Cariño, Touro, a Pobra. Entendo que todo isto é razonable o que se pide, pero hai cousas que é de máximos. Entendo que evitar o peche de calquera posto, non se pechan os consultorios, centro de saúde, todo iso. É dicir, non hai médicos, non hai gardas civis, non hai cregos, é dicir, non hai profesionais en moitos ámbitos. Entón é imposible, ou é inviable prácticamente, evitar o peche de calquera posto. Os postos hai que, entendo que habrá que facer pois, unha reorganización. Iso non me compete a min. Pero evitar o peche de calquera posto, reforzar de maneira urxente os postos, é dicir, isto é algo dende 2019 para adiante, non pasaba antes. Reforzar e recoñecer o labor, claro que sí, todo o mundo quere recoñecer o labor da Garda Civil e reforzalo con medios, evidentemente. Colaboración efectiva, claro. Colaboración efectiva da Garda Civil, con Estado, concellos, etc. Reforzar de maneira urxente os postos da Garda Civil en todas aquelas áreas que carecen de policía local. Nós nunca tivemos policía local. E o posto da Garda Civil de Besteiro entendo que nunca se reforzou de maneira urxente. Cubrir todas as plazas vacantes sería o ideal, non? En todos os ámbitos. É dicir, por cada médico, por exemplo, que se cubra con outro médico, por cada Garda Civil, que se cubra con outra Garda Civil. Pero se non hai os efectivos, pois non se pode, non? Desenvolver un plan de incentivos, pois eso sería o máis lógico, non? Para áreas de difícil cobertura, pero para eles e para todos. Entón, aquí falase de 4 concellos nos cales nós non nos incluímos, non? Touro está próximo, pero non é o noso concello. Por tanto, non nos afecta directamente, agora mesmo, e 2, as pretensións, as 8 pretensións, en que algunhas delas, ou moitas delas, son lógicas, algunhas outras son de máximos que é difícil que se cumpran. Que idealmente sería bo, claro que sí, pero hai que ser prácticos. Na realidade non se pode. Gracias. Non sei se queren añadir algo, señor Iglesias Gómez. Bueno, nada máis. O voto do Partido Popular ante a indiferencia do voto ou ante a indiferencia do grupo de veciños vai a ser positivo. Moi ben, pois procedemos, por lo tanto, a votación desta moción. Votos a favor. 8 votos a favor, votos en contra. Ningún, abstencións. 3 abstencións. Moi ben. Queda aprobado, por lo tanto, esta moción. Pasamos ao punto número 6, vamos a preguntas. Non sei se... Ángela Santas Marinas. Boas noites a todos e a todas. Por que se pechou a escola infantil nos días 30 e 31 de decembro e 2 e 3 de xaneiro? Cobrouse integramente aos pais e nais o servicio de comedor? Hai pais e nais moi descontentos co servicio, de feito, puxaron reclamacións por escrito que a día de hoxe están sen responder. Eso en canto a escola infantil. E despois, pode parecer, non sei, pero sí que escoitei moitas queixas de veciños e veciñas por o meado de Nadal. Sí que hai en zonas nas que estaba máis ou menos bonito, e noutras que só había unha tira de luces, ademais bombillas. Entonces, cales son os criterios para a decoración de Nadal? E pola miña parte, nada máis. Moi ben, non sei se hai unha pregunta máis. Sí. Señor Iglesias. Ben,
Quixera saber se deu curso, se deu resposta a valedora do pobo en relación cunha queixa que se presentou nesa institución. Vou ler literalmente, non? Dado que o Concello do Queixón aínda non me remitiu o informe demandado, con data de hoxe requerímolo novamente lembrando expresamente esta administración que tal envío resulta unha obrigación legal, artículo 22 da Lei do Valedor do Pobo. Ponerémonos de novo en contacto coa persoa solicitante en relación, entendo que co tema das viñas, non? Por lo tanto, non sei se tramitou, se xa se deu esa información ou ainda está pendente dilo. Outra cuestión é que hai neste pasado mes no noso Concello estiveron, creo que o Conselleiro de Educación e o de Cultura, creo que foi neste mes, e non se nos convidou a nós como parte da corporación a estes actos, que entendo que son actos oficiais, non? E non entendemos o porqué, sendo parte da corporación, pois non estar presentes nun acto que pode influir no futuro do noso Concello. Entendo que a visita do Conselleiro de Educación foi para revisar as obras de rehabilitación do Cepeira Antonio Orza Couto, e a visita do Conselleiro de Cultura foi, entendo, que con relación ao Pico Sacro e aos centros socioculturais, a algúns deles, que tampouco sabemos cales son, nin que proxectos hai, etc. Nós entendemos que é importante ter diálogo coa oposición e, polo menos, comentar as líneas mestras, ainda que non sexa pormenorizadamente, proxectos, etc. E, polo menos, convidarnos a eses actos. E outra cuestión, e xa a última, tamén tivo o señor alcalde unha xuntanza co Conselleiro de Sanidade recentemente tamén, e esa xuntanza materializouse posteriormente nunha visita a este Concello por parte de altos directivos da Consellería en relación coa mellora do consultorio de Lestedo, inicialmente, e tamén con algunhas melloras no Centro de Saúde do Forte. O Centro de Saúde do Forte creo que hai que facer bastantes, ou na miña opinión, bastantes cambios, unha sala de urxencias boa, millorar o local onde estaban antes correos para adecentalo e darlle uso, facer unha sala de usos múltiples para que os profesionais poidan xuntarse, ter sesións clínicas, etc., que non teñen agora mesmo, e inclusive unha nova consulta, e creo que está xa pendente de reformar a zona administrativa. Iso polo que respecta á parte interna do centro, e a parte externa, como vostedes saben, os coches na zona da entrada do centro de saúde aparcan no que é na propia vía. Isto leva sendo así fai anos. Entón entendo que habría que buscarlle unha resposta a iso, porque é un cruce bastante complexo. Aí hai buses, hai coches de discapacitados, etc. Por lo tanto, eu creo que sería convinte reorganizar un pouquiño o aparcamento nesa zona e inclusive adecentar outras zonas. E creo que nada máis, pola miña parte, simplemente dicir que tanto o centro de saúde, tanto a parte interna como a parte externa, o que é a propia finca, é de titularidade agora mesmo, é de titularidade da Xunta. Foi unha cesión do noso Concello á Xunta, por tanto é a Xunta que hai que reclamarlle que actúe tanto dentro como fora do local do centro de saúde. E nada máis pola miña parte. Moitas gracias e boas noites.
Bueno, pues moitas gracias, vou ir contestando xa, se lle damos resposta as que sei, porque hai unha que non teño dato, por lo tanto, pues quedará para o siguiente pleno, salvo que o secretario teña alguna información. Con respecto ás preguntas da concelleira Ángeles Santas Marinas, de lo que se pechou a escola infantil en determinados días de xaneiro e os días de Navidades, bueno, pois é unha tradición que se leva facendo desde que abreu a escola. Son 3-4 días que se pecha a escola de sempre se pechou. A trayectoria da escola sempre foi pechar esos días para dar os días correspondientes libres ao personal e, por lo tanto, o único que se fixo foi manter esa tradición de pechar esa escola. En todo caso, creo que non corresponde á realidade xeral dos usuarios da escola infantil que vostede trasladou aquí. Temos unha escola infantil que está blindada a todas as plazas das necesidades que teñen todas as familias de Boqueixón. Non hai un solo neno de Boqueixón que ao largo da historia desta escola infantil quedara fora. Creo que iso é necesario poñelo en valor, porque temos unha ratio de plazas por número de nenos nacidos no noso concello moi por encima da ratio que hai no resto de Galicia, moi por encima. Se Europa recomenda 35 ou 3, é dicir, se recomenda 3,5 plazas por cada 100 nenos, nos, é dicir, perdón, 35 plazas por cada 100 nenos, nos estamos moi por encima desa ratio, por tanto, creo que, bueno, pois, non é que non aceptemos as críticas, pero, bueno, creo que tamén corresponde poñer en valor este servicio municipal e, en definitiva, bueno, os días que pechou veñan ser os que se pechou sempre. Con respecto ás queixas do alumeado de Nadal, sobre todo pola ubicación, bueno, é algo habitual, é posible que o alumeado se poida mellorar, que se poida mellorar, é posible, e se poden correxir algunhas cousas. Efectivamente, cada son os criterios veñen xa de moi vello, non? Pois, en cada parroquia a colocación dese arco, buscando a capitalidade da parroquia, o entrada ou a salida da parroquia se é máis grande, e despois nas aldeas poñer unha tira que evidentemente pode ser máis bonita. Con respecto ás preguntas do señor Iris Castro, falaba vostede dunha resposta valedora polo tema dos viñedos. Dos viñedos referirse. Pois a verdade que neste momento non lle podo contestar porque non me sona ese escrito da valedora, non sei se... Yo creo que se le contestó, ahora me haces dudar. Esto desde hace tiempo. Sí, no, pero yo creo recordar que se le contestó, que hace tiempo además. Pero bueno, mañana te lo compruebo, porque es posible que a lo mejor quedase traspapelado. Pero sí que es cierto que había preguntado y sí que es cierto que se había hecho un informe. Bueno, con respecto ás dúas queixas, pois teño que aceptalas e te pedir disculpas, señor Iris, porque efectivamente houve dúas visitas do Consello de Educación e do Consello de Cultura. As dúas foron con bastante precipitación no tempo, casi dun día para outro, e bueno, entre que o persoal estaba de vacacións, non había secretaria, etc. Bueno, pasouse, por lo tanto, pido disculpas e espero que non volva a pasar. No caso do Consello de Educación, fixo unha visita, como ben decía vostede, as obras feitas no CPI Antonio Arcecouto, que iso, evidentemente, é o maior investimento público que se fixo dentro da construcción destes centros. A día de hoxe temos totalmente renovados os 3 centros educativos do Forte, con teitos, con alturas térmicas, con melloras na iluminación, incluso a creación dese teito e dese porche, tanto nos 3 centros educativos como tamén no salón de actos e no comedor. Tanto cambio de ventanas, temos esa infraestructura totalmente actualizada e, por lo tanto, creo que seguiremos traballando no ámbito educativo, xa lle avanzo, pero non moito porque non temos definido o tema, pero posiblemente haxa unha colaboración tamén no ámbito educativo coa Consellería no tema da mellora tamén das instalacións que usa o centro educativo no ximnasio municipal, que usan as instalacións de mañá, e, por lo tanto, é un local, é un espacio que requiere de melloras e
e aí pois, estamos traballando pois, nunha mellora dese centro, dese gimnasio coa Consellería de Educación. En canto a visita do Consello de Cultura, bueno, pois, foi unha visita ao Pico Sacro, os membros da corporación saben que estamos traballando no tema do BIC, do Pico Sacro, está na delimitación do espacio de intervención dese BIC, e tamén comentamos a posibilidade de colaborar na financiación da mellora de algún centro cultural, a posibilidade de establecer algún tipo de convenio, pero está sin concretar, estamos valorando, e no momento que podamos ter algo concretado, pois o trasladaremos aos membros da corporación. Efectivamente, pois, houve unha reunión ao máis alto nivel na Consellería de Sanidade, que eu quero agradecer pois, a disposición da conselleira, do conselleiro, perdón, da secretaria xeral, da directora xeral de infraestructuras, e efectivamente, pois, eso traduceuse, esa visita, esa reunión, pois, traduceuse nunha visita casi en tempo récord da subdirectora xeral de Planificación e de Investimentos da Consellería, do subdirector da xerencia da área sanitaria, o subdirector do hospital, e tamén do xefe de servicio de infraestructuras da Consellería. Visitamos os dous centros educativos, o consultorio deles todo que é titularidade municipal, para buscar a colaboración deles en distintas mellores que requiere ese centro, e tamén trasladamos un plantexamento ambicioso en canto ao centro de saúde do Forte, para buscar incluso a ampliación dese centro. Nos solicitamos a ampliación do centro, na parte de atrás do centro é unha posibilidade de ampliación urbanísticamente posible, e, polo tanto, en canto a edificabilidade desa parcela tamén é posible. Na visita que fixemos non lles pareceu máis acertada a utilización do local de abaixo de Correos, porque non é unha continuidade, non é fácil, están facendo estudio, oxalá se pudera facer todo na mesma planta, recalificar os distintos espacios, pero bueno, creo que polo menos neste momento a disponibilidade por parte da Consellería e o que teño que trasladar aos membros da corporación é que foi moi positiva. Houve unha visita da subdirectora co xefe de servicio tamén de infraestructuras, nos remitimos por parte do Concello a calificación urbanística e tamén a opinión dos técnicos municipais do Concello hacia onde poderían ser esas ampliacións. Foi escoitado tamén por parte da subdirección ao corpo de médicos do centro de saúde, tamén aportaron as súas necesidades, e eu creo que ahora toca deixar que a Consellería faga unha proposta, e a partir desa proposta faremos unha valoración. En canto á parte exterior e o uso dos aparcamentos, evidentemente estamos traballando no plan de sendas nunha mellor xestión desos espacios. Estamos valorando distintas opcións tamén para poder facernos con máis espacio para toda a contorna, non só sanitaria, senón educativa, incluso deportiva, de xerar máis plazas de aparcamento, e incluso fixemos un sondeo ao propietario da finca de enfrente, se nos podía alquilar un espacio da finca de enfrente en caso de que fora necesario, que eu penso que non vai a ser, pero en caso de que fora necesario se podría utilizar o aparcamento. Efectivamente, generar unha bolsa de aparcamento enfrente, alquilando esa parcela. O certo tamén que pelexamos contra a comodidade da xente que lle gusta aparcar o coche, se pode dentro do centro de saúde, meteiro para dentro tamén. E entón, é un traballo conxunto, pero nesa liña eu creo que vamos a poder dar noticias positivas nese sentido. Creo que de resposta ás preguntas formuladas, por lo tanto, levantamos esta primeira sesión de xaneiro. Posiblemente vamos a celebrar un pleno extraordinario
non temos claro ainda a fecha, porque hai que aprobar o tema das obras do plan POS e algún tema máis, pero xa lle será comunicada esa convocatoria. E nada máis, moitas grazas a todos e a todas,